A esperada e anhelada reforma do Centro Educativo Pérez Biondi deu onte un novo paso gracias á reunión que mantiveron representantes do Goberno con membros e técnicos das Consellerías de Educación e Urbanismo. Así o entende o alcalde da Estrada, José López, que non dudou en marcar obxectivos na concreción desta iniciativa paralizada no seu día pola imposibilidade de outorgar licencia municipal ao proxecto. Neste senso, o rexedor apuntou que no caso de cumplirse as súas previsións, a licencia podería darse antes de que finalice o presente ano. Se é así, o proxecto podería incluírse dentro dos presupostos da Xunta para 2012, iniciándose as obras no actual curso escolar. López apuntou que o proxecto contaba con dúas trabas, unha urbanística e outra técnica. No primeiro caso, o alcalde da Estrada entende que o problema está salvado. O escollo surxe do actual vacío urbanístico no concello, cunhas normas urbanísticas transitorias que non delimitan espazos dotacionais como son os colexios. Neste caso, López apuntou que é necesario realizar unha interpretación da lei vixente urbanística. En canto ás diferencias técnicas, o rexedor sinalou que se trata dun aspecto no que todavía deben traballar os técnicos autonómicos e municipais. Na reunión de onte, moitos destes puntos de discusión quedaron solucionados. Outros están pendentes de pequenas modificacións que se esperan realizar no menor tempo posible. O alcalde estradense quixo agradecer a axilidade con que a Xunta de Galicia accedeu a reunirse para intentar desatascar un proxecto paralizado dende principios de anos, momento no que o Concello negou a licencia ao proxecto creado pola Consellería de Educación. López considera interesante establecer unha relación directa entre a Consellería, algo que permite solucionar mellor os problemas que poidan surxir. Para o rexedor, tras este encontro, todos teñen as ideas claras do que teñen que facer, polo que non dudou en calificar a reunión como esclarecedora e productiva. O proxecto de reforma e mellora do Centro Educativo de Pérez Biondi contempla a construción dun novo edificio que albergará as aulas de educación infantil, actualmente separadas do inmoble principal do centro e localizadas no edificio José Antonio, situada na avenida Benito Vigo. Estas obras terán un prazo de execución estimado dun ano, polo que, en caso de cumprirse as previsións do goberno local, podería estar operativo no ano 2013. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.